Ola e moi boas a todos e a todas. Chámome Óscar e traballo como mestre no Colexio Martín Codax de Vigo. Neste vídeo contareivos algunha das singularidades que podemos atopar na miña escola. Unha das características pode ser que nesta escola, en educación primaria, igual que en secundaria, existen aulas de linguas, de música, de ciencias, de plástica, de imaxe, de historia, de tecnoloxía, de matemáticas. En educación primaria e en secundaria. Os nenos e nenas reciben clase de diferentes profesores e profesoras, pero é o alumnado o que acode ás aulas, dotadas de equipamento e materiais específicos, que facilitan a adquisición de coñecementos e a experimentación. Esta organización dos espazos, dos tempos e ritmos, influe moito nas aprendizaxes. Pensamos que sabemos que os nenos e nenas precisan de momentos de cambio e ruptura que lles permitan descansar e recuperar a atención. Poderíamos dicir, ademais, que é moi positivo que os alumnos e as alumnas se relacionen con diferentes mediadores culturais e perciban os distintos estilos didácticos de cada mestre ou mestra. O centro no que traballo desenvolve un proxecto inspirado na institución libre de ensinanza e na tradición cultural galega. Así, dende as clases de lingua, pretendemos que os nenos e nenas participen de forma activa no momento histórico que estamos a vivir e se sean conscientes dos pasos que a diario se dan cara á recuperación ou cara á extinción da lingua galega. A estrategia pedagóxica do colexio, de raíz constructivista, concibe a aprendizaxe como motor de desenvolvemento e baséase na procura da autoestima e do autoconcepto, na responsabilidade persoal e na adquisición do coñecemento a partir da creatividade, da curiosidade e a capacidade de experimentación do ser humano. Basado nestes principios, na busca da participación de todos e todas, na creación de escenarios para poder facer o que nos gusta e desenvolvelo, é sobre o que xira a miña práctica docente diaria. Sen moito máis que contarvos, agardo seguir aprendendo con vos a través deste foro tan interesante. Ata outra.